Bueno, por fin chegou o día, por fin poideron volver ao mexillón despois de 3 meses parados por mor da toxina, A campaña do Nadal, unha das máis potentes, xa quedou estragada, pero hoxe en Moaña había ganas de regresar para ver se hai mexillón. E vaya se o hai mexillón arreo, pero regresaron nun dos días co mar máis picado. En 30 segundos vemos o difícil que o tiveron hoxe os mexilloeiros para apañalo e sobre todo para descargarlo en Porto. Jorge, hoxe, pese ao temporal, puideron sacar o mexillón, non? Home, despois de estar tanto tempo cerrado... Cantos meses estivestes parados? Casi 3. Pola toxina? Pola toxina, sí. E a campaña de Nadal arruinada total. E cando máis sale mexilón non se pudo sacar. E hoxe viamos con moita dificultade como os barcos ian traendo estes desde as bateas de reparque, se chaman, non? Si, de reparque máis o polígono de Moaña, que está aberto. Ian traendo con moita dificultade eses sacos de mexillóns cara aquí, cara a terra. Sí, porque xa mirades o temporal que hai, o seu peor día de outros temporales, todas estas das borrascas, o peor día é hoxe. Manuel, como está sendo a xornada? Moi mala, saberes que é moi duro todo, está un temporal moi duro. Vostede que é o que fai aquí? Eu descargo coa grúa, vales pa o chan ou pa o camión directos. É que está complicado hoxe descargar, non? Debía ir o mexilón hoxe a 3 euros. A 3 euros? Home, polo menos. A canto vai ir hoxe? A 1,15, a 10. Hai que salir moi cedo, poñerse na batea por onde se poida cargar, botar os sacos a bordo. Ali xa está cargado o mexillón en sacos. Si, ali xa está o mexilón en sacos, pero hai que facer os palés. E se non se poden facer os palés polo temporal, pois hai que facelos en terra. Claro, palés como eses que vemos aí. Sí, palés que normalmente traen 100 sacos, e os sacos son de 11 kilos, o sea, cada palé son 100 sacos, ven sendo 1100 kilos. Aí hai unha grúa aquí no muelle que se os descarga pa o puerto e pa o camión. O barco trae 5 palés porque descargan cada 4 barcos un camión que leva 20. O sea, en cada camión entra a carga de 4 barcos. De 4 barcos, sí. Normalmente pues, leva 20 palés ou 22, que suelen ser 20 toneladas, 20.000 kilos. Bueno, estás a piques de cargar. Sí, vamos a cargar ahora mismo para Cerdeña, para Italia. Vai todo para Italia. Cantos kilos de mexillón levas ti para Italia? Sobre 20.000 kilos. Pois, moi boa viaxe. Jorge, este é un dos momentos máis delicados, non? Sí, porque, a ver, os palés, miras que os barcos non son moi grandes e o palé non está moi estable no barco, entonces o oleaje, pues, pode caer algún palé ao mar. Por iso a veces non se fan no barco, traense a granel e fanse despois na rampa ou no muelle. E tú dicíasme que esta mañá a un barco caiu un dos palés ao mar, non? Sí, caiu un palé, sí. Si co oleaje, pues, caiu un palé. A vir feitos, como teñen moita altura, pues, caiulle. Sempre hai o riesgo de que pode caer un mariñeiro ao mar, un accidente. Hai que darlle a precio ao traballo. Non está pagado o mexillón, non está pagado. Nin o mexillón, nin nada que saia estes días do mar. Sí, non está pagado. Non se valora. Esta noite vai ser o protagonista, dende logo que sí, o Cocho de Lalín, porque hoxe no Cachucha Fest vai haber moitísimas novedades neste